boa tarde, moitas grazas por asistir a este acto de presentación de Tacón.tacón. Moitísimas grazas a Roberto Carballo por acompañarnos hoxe aquí. É un luxo e unha das voces dos poemas a través dun código QR que aparece no libro e podedes escoitalo porque é moi recomendable. Moitísimas grazas, como sempre, a Librería Cartabón. Estamos, como sempre, encantadísimos de compartir neste espazo tan relevante para a cultura galega unha presentación máis, non? Bueno, eu creo que é un pouco ridículo presentar a Anxo aquí, non? Pero creo que todos sabedes que é docente, pero ademais o que tamén sabedes todos é que é o propietario dunha cabeza imparable, non? É o propietario dunha cabeza imparable que non ten acougo e ademais é un activista vocacional, probablemente porque a súa cabeza é imparable, entón por eso tamén é un activista vocacional e tamén é un creador multidisciplinar, non? Apaixonado moi especialmente pola poesía infantil, pero capaz de abordar calquera cuestión que teña que ver co ámbito da cultura. Tamén sabedes que no ano 2022 gañou o Premio Merlín con Unha nova dimensión, e foi o libro que o situou no ámbito da literatura, que o redimensionou como escritor, non? Hoxe presentamos Tacón.tacón, é un libro que sae publicado na colección Merlín a partir de 11 anos, o cal non quere decir que non o podades ler todas as que estades aquí, ao contrario, que é de lectura moi recomendable, polo tanto que non se vaya ninguén que teña máis de 11 anos. Nin menos. Pero menos non se ve moita xente. E desde logo un percorrido poético, moi divertido, animadísimo, por Galicia, pola súa identidade e tamén polos propios tópicos, digamos, que a cultura galega proxecta ou proxectou por diversas causas ao longo da historia, non? Un libro que está ilustrado por Laura Romero, logo farei algún comentario das ilustracións, que son as ilustracións, por outra parte, fermosísimas, non? O libro comeza facendo un zoom desde unha galaxia afastada, que non é a que está na Avenida de Madrid, é outra galaxia moito máis afastada, para situarse nun lugar, non? Ou nun recuncho, ou nun recanto, non? Ou nun curruncho, que é ese curruncho territorial, non? Ese curruncho digamos que pisamos, non? E ese lugar onde a chuvia arte, onde os poemas se fan pasados por auga ou tamén se fan na súa tinta, non? E onde tamén os poemas medran nas cordas das bateas, non? Que, como sabedes, ese sitio que está na profundidade pero que ten moitísimo alimento, descubrimos que tamén literario, non? Así que eu creo que o que sí podemos revelar é que Anxo descubriu para todos nós e nos ofrece o verdadeiro poema galego de batea. Por lo tanto, non o busquedes, por favor, nas tabacarías, non? Sino que o bo é precisamente este, o de batea que ten Anxo, non? Este, o auténtico poema galego de batea, o poema de Anxo, non? Precisamente por estes poemas desfila o polvo, a feira ou non, eso cada quen que o interprete, as regueifas, o aturuxo, a morriña empanada, o magosto, as meigas, o lacón, o entroido, as filloas, a lingua dialectal, a lingua como orgullo, como reivindicación, tamén a lingua como extorsión, como exploración, figura fisterra, figura digo choeu, pero tamén referentes de ámbito cultural, como a Panadería Teatro, como as Tanxugueiras, e incluso como Doraemon, porque resulta que xa é galega, non? Porque ademais parece ser que agora viaxa en Chimpín, así que xa é galega. E ademais, por suposto, como non podía ser menos de alguén que é profesor de educación física, que ademais foi campeón de España de tenis de mesa. Adiós. Pois hai unha conexión
hai unha conexión importante co deporte, non? E aí está, lóxicamente, tamén o deporte facendo acto de presenza, non? A través de figuras como Iago Aspas ou Teresa Portela, non? Que realmente aquí xogan no mesmo equipo, non? Sí. É un equipo poético, pero é o mesmo equipo poético. Sí. Realmente o libro está plantexado como un reto ou como unha especie de adiviña global, non? É dicir, nos plantexa que sexamos capaces de adiviñar de que fala. Claro, eu xa fixen spoiler ao principio de todo, así que xa vos lo puxen moi fácil, non? Xa vos dixen de que falaba, fala de Galicia, polo tanto, non o vou ignorar agora, non? Pero sí que está plantexado como un reto, como un xogo lúdico, intelixente, onde o humor ten muitísima forza e xoga un papel moi importante, non? Pero tamén a interpelación, non? A interpelación que nos vai facendo situarnos diante do poema e reflexionar con el, non? E reflexionar tamén sobre el, non? E vai abrindo diversos carreiros ao longo do libro onde a sonoridade ten moita forza, non? Eu creo que no libro hai sobre todo tres fíos narrativos. O primeiro é temático, ese fío que se centra na identidade territorial que xa aludín. O segundo é unha ligazón formal, non? Que vai facendo que uns poemas se entrelacen con outros, ás veces a través de palabras, ás veces unindo finais e principios. E hai un terceiro fío narrativo que tamén aludín, que é humor, non? Que aquí entra en xogo todo o aspecto lúdico do libro, non? Que é tamén a clave que define o poemario, non? Formalmente é un libro inquieto, non? Un libro como a cabeza de Anxo, inquieto, é dicir, polo tanto, poderíamos decir que é un libro espello, tamén, non? Quizáis Anxo a partir de ahora poida peinarse todos os días diante de Tacón Punta Tacón cando se levante, non? Pero, en todo caso, é un libro inquieto que busca sorprender, que busca divertir, que busca suxerir, non? Abríndose, como decía, o xogo, pero desde a diversidade formal, desde moitas formas que ás veces nos sorprenden, nos divirten ou nos desconcertan tamén, non? Porque, por exemplo, eu non fun capaz de atopar esa sutil diferencia entre os isosílabos esdrúxulos e os isosílabos a veces drúxulos, non? Entón, quizáis hai que profundizar un pouco máis para atopala, pero aí está esa forma chea de onomatopeyas, chea de aliteracións, chea de trifelios, con romances de cego, con calambures, en fin, facendo que todo isto sexa un verdadeiro galimatías, que outra forma que tamén está no poemario, o galimatías, non? Por lo tanto, é un poemario formalmente moi rico, non? Así que temos unha especie de zoolóxico formal constituído por animais literarios, non? Que son os que realmente nos van conducindo a través do poema. E a maiores, Tacón Punta Tacón tamén se vai construindo a través deso que podemos chamar, así con esa palabra un pouco máis complicada, fonosimbolismo, non? É dicir, que lle está imprimindo significado ao son, non? Está dándolle a sonoridade unha connotación engadida que pasa a ser reveladora, non? Que pasa a aportarnos máis significado, non? E o que tamén fai, tamén o dixen antes, cando decía que extorsiona a lingua, que a reinventa, que a recrea tamén para forzar novos significados e novas connotacións, non? Que moitas veces son divertidas ou outras veces son enigmáticas, non? Porque tamén hai que crear desde a poesía esa capacidade de sorprender e de desconcertar, non? Que é algo importante. Apóyase todo o libro nas fermosísimas ilustracións de Laura Romero, que si quería decir algo sobre elas. Laura, ademais de ser a presidenta da Asociación Galega de Profesionais da Ilustración, é unha roqueira do grupo Cenzar, e ademais é unha ilustradora moi poderosa, como demostra neste libro, con esa capacidade desde fora do propio texto de aportar a súa propia visión, que é moi suxerente pero tamén atrevida, non? Pero que empatiza completamente co texto de Anxo. O libro a maiores ofrécenos códigos QR, de verdad que recomendo que escoitedes o de Roberta Carballo en Aspas on Fire, porque é moi especial esa retransmisión do poema.
con arquivos de vídeo ou arquivos sonoros que ofrecen sorpresas, pero tamén unha experiencia de lectura engadida, non? Unha nova, unha experiencia de lectura ampliada. Hai finalmente un glosario ou palabrario, como creo que lle chama Anxo en algún momento, que quizáis ten algún parentesco con a Gran Enciclopedia Galega, non sei, digo pola temática, non? Pero ou igual está inspirado, que logo non lo revele el, pero realmente o que fai Anxo, e remato xa, non? O que fai Anxo neste libro é subir o fallado das palabras, non? Ese lugar onde as palabras teñen unha parte agochada a que non vemos, que non habitualmente non asistimos a elas porque están ocultas, e o que fai é sacalas, poñelas a clareo, como facían antes as aboas sobre a erva, poñelas a clareo, poñelas ao sol, e entón, poñendas ao sol, descúbrenos esa nova dimensión que lle das palabras. Que curioso esa nova dimensión. O sea, é un bo título para un libro, É un bo título, efectivamente. E, polo tanto, proxecta sobre nós, cando lemos, a nova luz que as palabras teñen. Así que estamos diante dun texto maravilloso, con ilustracións fantásticas, que finalmente editado por Anaí Rodríguez conseguiu con esta calidade de texto e ilustración facer un pequeno obxecto de luxo que este libro. Así que, igual que no poema que está na página 58, que tamén vos recomendo ler, que se titula Poema que ven para quedar, este é un libro que tamén ven para quedar. Nada máis, moitísimas gracias, deixolle a palabra a Roberto Carballo. Moitas gracias. Nada, pois moi bo será, non sei se son moi infiltrado ou non, porque habitualmente sempre entre a poesía e o mellor e o deporte pois estaba bastante grande a distancia, pero dende o momento en que Anxo me propuxo, e xa hai tempo, se a cabeza lle dá voltas, hai moito tempo que me propuxo este poema, locutalo, pois dixen, locútalo, pero era case unha cousa máis, pero cando te vas metendo nel, e sobre todo cando chega o teu fondo. A mí gustoume moito, por exemplo, a utilización falabades antes da geada, do seseo, sobre todo o seseo. Esa reivindicación, e moitas veces discuto na casa coa miña muller de normalización, normativización, a geada, o seseo, cando estudaba en xornalismo sempre che dicían, co profesor que tiñas, a geada o seseo para adiante. Pois tamén é necesario que libros como estes aporten eses matices. E a mí tocoume, lóxicamente, o de Iago Aspas, o famoso gol de Iago Aspas. A verdade é que ten unha inteligencia brutal, dalle voltas á cabeza dun xeito tremendo. Para min foi un auténtico orgullo poder colaborar nun libro e achegar tamén un pouco, como se está chegando nos últimos tempos, a poesía o mundo do deporte do fútbol. Estáse vendo agora, por exemplo, co Celta, co Oliveira dos 100 anos, o que se está xerando, o que se está creando, o que está chegando o idioma e a lingua a xente e a rapaces que non falaban galego pero cantan Oliveira dos 100 anos. Pois por aí, por entrada a eses rapaces que hai hoxe en día, este libro, a unión co deporte, ten moito que dicir e tería moito que dicir. E onde nunha entrevista radiofónica falaba que con Anxo que este libro tería que ser nos institutos obrigatorio. Non vou dicir obrigatorio porque os meus fillos queixanse moito de ten que ser recomendable, non obrigatorio, porque obrigar a un rapaz a ler xa non debe ser así, pero este libro debería ser recomendable, non só a partir de 11 anos, senón a partir de 11 anos e menos. Porque pasoume unha curiosidade, eu testei cando me chegou o texto a casa, cando dixen, chegou o libro do poema de Iago Aspas, que ele estaba, e como se titula? Tacón punta tacón. E o primeiro que me dixeron é, como Simpson. Pois claro, puxeme a buscar, e é curioso que eles saben de punta tacón por un episodio do Simpson, de Bart Simpson coa súa irmá, que fala de punta tacón. Pois por aí empezaron a engancharse a iso, empezaron a engancharse a que non era rap, senón que era regueifa, que a fouteza non é só do Celta, senón que é unha palabra que ven de outras latitudes. Entón, comezaron a interesarse polo libro, e é por onde este libro axudaría moito. Non vou dicir nos institutos, pero que a cativada, que a rapazada, que a canteira que agora se está perdendo de escribir e ler en galego, que pudese utilizar este libro. Ademais, falaba antes, Fran, doutra palabra, das ilustracións, o rock and roll. Eu, o primeiro día que comecei a estudar xornalismo,
o primeiro que pediron é a realidade que hai, quero titulares con rock and roll. Pois estes son poemas con rock and roll, son poemas que van chegar, que son adicados a unha xente, como diz como é, unha nación de Salgada, de Choiva Salgada, máis un día como hoxe, e por esa xente deberíase comezar a que este libro tivese a repercusión que debería ter. Falaba antes un debate que tiñamos na casa, non sei, estou un pouco fora do eido literario, a miña muller é filóloga, pero sempre estamos coa normalización, normativización, que é o primeiro, se normalizar ou normativizar. Pois a mellor, por desgraza, hoxe en día, primeiro hai que normalizar e logo normativizar, e este libro axudaría moito, como dicía Fran, por todos os temas que trata, porque o fútbol chega aos rapaces, que dicir do rap, a fouteza, que chega a todas as xeracións, a geada e o seseo, pois a xente, como a miña sogra, que fala, que ten a geada, que no seu día chamaba a atención por decir a joma na clase, pois que se vexan reflexados que é un xeito tradicional e un xeito que debemos respectar e sobre todo manter dentro do galego. Simplemente darlle as grazas por contar comigo, aínda que me consideren infiltrado nesto das presentacións, porque tiven que preguntar canto dura unha presentación destas e demais. Agradecido o tempo que sexa, nada, futuras colaboracións e pro que sexa, aí estaremos para apoiarlo. Ahora que se supón que teño que falar eu. Roberto, vamos a ver. Páxina... Tedes por aí o libro? Que non o teña que colla, que nos fiamos e despois o podes volver a poñer aí. Páxina 48. Vale? Roberto, esto non che dixen nada, Non che dixen nada. Espera, que non está suficientemente preparado. Ti apoia aí, aguanta aí, aguanta. Aguanta, que aquí temos o micro. Por si acaso desde Santiago tamén. Por si acaso desde Santiago tamén te chamo. Non hai bar, aquí non poñen o bar. Vale? Entón, mirade, este libro, entre outras cousas, eu estou contento de facelo por este tipo de cousas. Quer decir, este libro permitiume a posibilidade de achegarme e de contactar e de que sexa un libro moi coral. Un libro moi coral, quero decir, está Roberto, pero está moitísima outra xente que participa, como se di moitas veces nas películas, algúns facendo simplemente un cameo. O sea, que diste, pues parece que aparece por ali Paula Carballeira. Pues sí, está Paula Carballeira por ali. Quer dicir, porque lle pides, de repente lle dis Paula e a xente é tan xenerosa que de repente di, por suposto, faltaría máis. Entón eu saio aquí, ou Miguel, ou Leticia, ou meu sogro. Quer dicir, o meu sogro que estaba ali na súa finca e lle digo, mira, pero é que hai que facer isto. E vamos a gravalo, non? Entón, máis alá da idea que eu pensei do libro, está isto outro, non? Que eu xa tiña escrito o poema de Iago Aspas. Teño que decir, podes sacar os cargos de momento, pero xa sabes que vas a retransmitir, xa está todo preparado, Pero, falando, por exemplo, do poema de Iago Aspas, o sea, a primeira idea era falar da palabra afouteza. O poema non estaba no libro, non estaba para formar parte do libro. Eu escribín a fouteza porque me parecía que era unha palabra que agora estaba moi tal, e despois dixen, pois estaría ben facer que alguén escribir como un poema radiado. Entón escribín coa idea de que fose simplemente un QR que aparecese no P da fouteza, que de repente alguén dixera, a ver que hai aquí, e de repente, hostia, aparece aí de repente Iago Aspas, o sea, alguén que está retransmitindo o partido desde a Radio Galega de Iago Aspas, non? Despois que pasou? Que despois cando eu presentei o original e en Xerais tal, pois ao final, no, pero isto ten que ir, e ao final acabou o poema tamén formando parte do libro de maneira escrita. Este poema, antes de falar con Roberto, eu xa o probei. Quer dizer, porque a mí me parece máis importante esta segunda parte. Cando escribimos para nenos,
que eles a poesía que escribimos para nenos, que esa é unha poesía que os enganche, que disfruten, que vexan que pode ser divertida, que eles poden xogar con ela, que eles poden crear. E eu necesitaba testar primeiro se ese poema funcionaba ou non. Entón, lembrome que eu xa tiña escrito poema e o ano pasado fun a Moaña, a un cole, e dicen, é o sitio perfecto, en Moaña aquí para probar o poema de Iago Aspas. Entón, efectivamente, cheguei e digo, e entón dixeron os nenos, pero estás escribindo algo, non sei que, e digo, teño un poema de Iago Aspas. Que tal, un poema de Iago Aspas, todo salí tal, non sei que. Veña, vamos a facer o poema de Iago Aspas. Entón, puse na ali na pantalla e puseme a retransmitir o poema. Non sei que, tal, Iago Aspas pasa, pisa, tal, non sei que, tal. ¡Gol! Todos se puseron aí tal. Depois acabamos cantando a canción que se lle canta esta, por eso se titula Aspas on Fire, ¿no? Porque é un himno prácticamente que se puso, que cando mete un gol empeza todo o mundo aí la, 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 la. Pues acabamos a sesión, lembro aquela sesión en Moaña, acabamos todos ali la, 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 cantando todos. E esa experiencia emocional que supón esa vivencia desde o poema, desde as palabras, que a eles lles chega, eu creo que iso é algo que a eles xa lles quedou aí. Despois, un mes despois, fun a Coruña. E dicen, teño un poema de Iago Aspas. Teño un poema de Iago Aspas en Coruña. E todos, ¡wow! Pero Iago Aspas, non sei que, tal, fatal, horrible, tal, non sei que. Porque aquí estaba Lucas Pérez aínda no Depor, ahora xa non está, ¿no? E digo, pero non pasa nada. Onde pon Aspas, poñedes Lucas e facemos a retransmisión do partido. Igual facemos o gol de Lucas, porque vos queredes que Lucas meta un gol. E aparte, como eu neste caso xogaba co S, o xogo que facía nese poema con Aspas era todo que houvese moita S, digo, Lucas ten S, perfecto. E fixemos o poema. E eu aproveitei para decirlle, pero a ver, eu quero que gaño Celta, pero eu non son anti-Depor. Eu quero tamén que o Depor... Era xusto cando estaban xogando a piques de ascender, estaban aí nos últimos partidos para ver se ascendían ou non ascendían. Digo, estaría guai que o Celta e o Depor estean e que fagan e que sumen e que estean xuntos e non sei que, non sei canto. Coincidime que depois fun a Ferrol. Que nos momentos de Ferrol, pues bueno, tal, e entón, non sei que, non hai problema, Iker Losada, facémoslo con Iker Losada. Aquí quen é o guai? É Losada, pois en vez de Aspas, en vez de Lucas, facémoslo con Losada, e non pasa nada. Ahora Iker Losada está no Celta. Quero decir que, ao final, é o propio xogo o que libera moitas cousas, hai moitas emocións e moita, non sei, eu creo que crea sinerxias, neste caso, para, por exemplo, no caso da poesía, non? Que eu moitas veces vou aos centros e digo, a ver, cando a profe ou o profe, cando María dixo, bueno, ides ler un libro de poesía, cal é a reacción? Oh, profe, un libro de poesía, pero que rollo, non? Que aburrimiento, que tal. Pasou iso, e sempre hai moitos que din, sí, efectivamente, claro que pasou, porque non coñecen as posibilidades que ten a poesía de divertir, de emocionar, de, como lles digo moitas veces, eu digo, eu agora fago tamén poesía para divertir, porque me gusta divertirme, pero en moitos momentos utilicei a poesía para sacar a dor, para sacar eses momentos duros que temos na vida, e que a miña poesía, por exemplo, me axudou nese caso, non? Dice, ou para decirlle de repente a alguén perdón, que non te saen as palabras, pois o mellor a partir da poesía eres capaz de facelo, ou para decirlle a alguén que te quero e desde a poesía podemos facelo. É dicir, eu intento trasladarlles este discurso, non? Incluso aos que me din ali que non les gusta a poesía, digo, bueno, pois a ver se despois desta sesión me dis, bueno, non me gusta, pero bueno, xa un pouco polo menos sí que podemos sacar desde aquí. Entón, quero dicir que está cheo, o sea, de verdade, que está cheo dun montón de historias e de anécdotas. Ahora vou a aproveitar porque realmente estamos no día da poesía para tal, pero sin máis dilación, Roberto, sinto atraco. Estamos aquí no partido. Como vai, Roberto, o partido?
Minuto 14 do primeiro tempo. De momento 0-0 no marcador. Balón para Iago Aspas. Aspas pisa, Aspas posa, Aspas pasa, Aspas toca coa cabeza, Aspas dribla. Que beleza! Aspas mira con sorpresa a Caramasa. Aspas pensa, que fotasa. Aspas xuta coa esquerda dende a casa. O balón moi a presa. O defensa di, para esa. O porteiro que sorresa e o disparo con certeza ata a rede atravesa. Gol! Golazo! Gol! E non vou de farol! Quería apuntar un dato que ten que ver co Celta, que falaba da palabra do da fouteza, que é unha historia curiosa que me contaron este ano da fouteza. De onde saiu a palabra fouteza en relación co Celta? O rapaz que agora é o líder da Roda era filólogo. Cando seu pai lle manda traducir a canción, el tira do dicionario e a palabra que máis gustou foi a fouteza. Pois agora que tanto se fala da fouteza e demais, o himno do Celta, a palabra fouteza e a fouteza ven da traducción que fai o rapazo, agora que o líder da Roda do himno do Celta, cando lle mandaron traducir nos anos 80 do castelán español. De aí ven o da fouteza. E mira por onde? A fouteza agora casi xa é un... Pois sí, prácticamente un palabra do ano, foi algún ano. E hai tamén un poema de a fouteza, pero bueno, estamos no día da poesía, non? Eu si quero, si tedes o libro aí, hai unha dedicatoria ao principio que para min é unha dedicatoria moi sentida, que Carmen era unha moi amiga miña, foi a persoa que lle pasei o borrador cando escribín tacón.tacón para que me dese a súa opinión. Ela estaba enferma, xa tiña un cancro e ela colleu e fixo a primeira revisión para decirme, pois, por que non falas con Roberto para ver se pode facer ali tal, deme un montón de ideas de cosas que podía facer e demais, e hai unha primeira dedicatoria que está feita para ela, que xa non está aquí con nós, non? E a segunda é unha dedicatoria pois un pouco máis xeral, o sea, en certo modo é un pouco unha... ten algo de indirecta tamén, o sea, que decir, este libro é para ti, para calquera de nós, habitante deste lugar salgado e chuvioso, e tamén este deseso, oxalá coides e celebres sempre o xeito único, singular e distinto que tes de estar do mundo. Quer decir, porque eu realmente iso o que quería contar, que temos un montón de cousas que teñen un montón de valor, que a xente cando ven de fora flipa e di de repente, e iso que? Pois iso é un curro, e aí que pasa? Que van a non sei que, non sei quanto. E aquilo que está ali abollando no medio da ría, que é? Pois é unha batea. E é por... Quer dicir, hai un montón de cousas que forman parte do noso ADN, de alguna maneira. Evidentemente, todo está ligado, digamos, pola lingua, digamos que a que tal, o sea, o tacón, punta tacón, pero moitísimas das cousas que aparecen aquí. As mulleres bravas, das que despois falo tamén, non? E por eso quería, de alguna maneira, poñer algunhas mulleres que a mí me parecen especialmente bravas, non? Como Teresa Portela ou como Elisa e Marcela, e quería que fosen referencias tamén de agora, non? E entón vai explicando un pouco, como decía Fran, é como unha especie de xogo, non? No que nos situamos nese recanto, e pouco a pouco pois, se vai descubrindo que é un lugar onde facer unha pregunta é sempre unha delicia, é unha ledicia, e de alguna maneira queda encuberto que temos unha ledicia que é unha gran escritora, que é Ledicia Costas. Por iso, en vez de preguntar fulanito e tal de quen ve sendo, poña a señorita Babel, quer decir, porque quería un pouco fiar co universo infantil, con aqueles referentes nos personaxes literarios tamén, que son para os rapaces, e de repente, pois pode haber unha señorita Babel en calquera sitio que de repente de... E vostede quen é? Pois eu son a señorita Babel. E ti de quen ves sendo? Porque eso sempre non lo van a preguntar. De quen ves sendo? Quen é a tua familia? De onde ves? Un lugar onde todo depende, e entonces se van construindo poemas. Un lugar onde a chuvia é arte, onde os ríos están presentes, e o océano. E entón chega o océano, e no océano, pois bueno, está o Atlántico. E aquí vedes que neste poema é un poema a catro mans.
vale? Pon aquí abaixo poema a 4 mans. Estamos na páxina 19. Vale, é un poema a 4 mans. E por eso digo que o libro, ata o último momento, era un ser vivo. Prácticamente ata o día anterior a entrar en imprenta. Prácticamente foi un ser vivo. E entón, por exemplo, con este poema pasou unha cousa moi curiosa. Eu mandei o texto, Anaír mandou a corrección o texto, porque evidentemente hai erros, sempre hai cosas que corregir, e xiros, e expresións e demais. E cando veo de volta a corrección, a persoa que fixo a corrección, bueno, a min realmente tamén me emocionou un pouco, non? O que puso, bueno, dixo que, bueno, que lle gustaba moito o libro e tal, e que incluso que naquel momento como que lle chamara a ela tamén explorar e facer e crear a partir do que estaba pasando no libro, e en concreto deste poema, de Poema Atlántico, que eu o construín como un poema a veces drúxulo, é dicir, un poema na que a última palabra é esdrúxula e vai do A ao Z. Entón a primeira esdrúxula acaba en A, o sea, é unha palabra que empeza por A, a segunda por B, e todas son esdrúxulas. Pero, aínda que en xeral no ritmo do poema máis ou menos había moitos dos versos que tiñan unha métrica parecida, non era unha métrica exactamente igual para todos. E entón esta persoa pois dixo, pois a partir de aí eu xoguei a ver se era capaz de conseguir que ademais de ser todos a veces drúxulos, foran todos isosílabos, tivesen todos o mesmo número de sílabas. E entón Anaír, editora, mandoume ese xogo poético que fixo esta persoa que correxiu o poema. Que o que pasaba era que directamente eu cando o lín dixen, joder, é que este poema está super guai. Está moito mellor do poema primeiro que eu escribín. Conservaba moitos dos versos, pero en algúns deles pois, buscaba outras palabras, incluso dándolle máis riqueza ao que se encontraba aí. E entón, pois eu escribinlle aí e dixen, pois temos que falar con esta persoa e decirlle que este poema ten que ser un poema a 4 mans. E isto era pois 2 semanas antes de mandar o libro a imprenta. Esta persoa Aránzazu, que está aquí, que non a coñecía ata hoxe, e que dixo, pois seguramente vou a ir. E Aránzazu, que está aquí, que foi unha persoa que, entre outras cousas, se dedica entre outros traballos, fai tamén o de que lle pasen textos de xerais e correxir eses textos e decir, pois aquí falta unha coma, aquí falta un punto, e entón eu, xa sei que o mesmo que lle fixen a Roberto, pero non te vou a poñer cascos nin micro, pero eu quería que recitásemos o poema conxuntamente, igual que un poema escrito a 4 mans, que sexa tamén un poema recitado a 4 mans. Ven, para que te vexan tamén eles aí. Mira, entón, ti recitas, fago unha proposta. Hola, ti vas recitando e eu meto a esdrúxula. Veña. Pero ten que ser... Ten que ir a toda a caña, non? Entón, o poema é Atlántico. Da beira de alén, América, no caderno de bitácora, historias feitas con crónicas, moitas das veces dramáticas, de bichería, estrambótica, nunha piscina fantástica, salgada, vasta, grandísima, unha fauna heteroxénea e as aventuras intrépidas, dun navegante lunático, tras dun tesouro magnífico, do bronz de prata en gran número. Non me veñades con ñañaras. En rande remata o Océano. 20.000 leguas. Película. Basta de soños. Quiméricos. Berro un pirata. Ridículo. Con certo acento. Sarcástico. De quen son eses? Tentáculos. Da lura gigantesca. Única. Submarino, ásil. Vehículo. Vai Nemo polo mar. Xélido. Cal rara avis. Zoolóxica. Bueno, pues como vedes, hai un montón de xogos, está, pois eso, por exemplo, se fala do polvo que decía Fran, no? Do polvo que aborrece, o polvo, estou seguro que o polvo aborrece ir a feira, non? Por moito que haxa outros que queiran. Entón, ele intenta, por eso, un poema na súa tinta, escapar para que non caer aí, os mesillóns co caligrama,
ou a celebración do bosque. Intentei, os que coñecedes Unha nova dimensión, que fosen outros poemas, o sea, outros xogos poéticos que non aparecen no libro de Unha nova dimensión, no que aparecían, pois, imaginade, por exemplo, unha décima, ou aparecían lipogramas, o sea, poemas nos que toda a única vogal que aparecía era o A, ou que empezaban por unha letra determinada, ou había adiviñas, ou había tal, e ese intentei completar, porque a riqueza da poesía e do xogo poético, sobre todo infantil, é infinita. Entón, pois aqueles que me quedaron fora, intentei facelos agora, por exemplo, como o tema do curro, o Setestrelo con poema de números, o Aturuso, por eso aparecen QRs, porque moitas veces decimos Aturuso e damos por feito que sí, que sabemos o que é un Aturuso, pero moitos nenos lle dis Aturuso e non saben o que é un Aturuso, por eso aí aparece para que poidan escoitar un Aturuso. A Regueiza, na que aparecen Luís Caruncho e Nuria, o sea, dous regueiceiros, aparecen aí nun QR facendo aí unha pelexa dialéctica aí entre o mar e a montaña, máis alá, porque eu quería precisamente que eso quedara aí, porque nós temos tamén rap, pero o rap daqui da terra. Moitas palabras que aparecen aí, morriña, a fouteza, as mulleres bravas, con Teresa Portela, que teño que decir Teresa Portela, é que claro, igual que dicen con Roberto, cando escribín o poema de Teresa Portela, digo, pois estaría ben que Teresa Portela saíse, non? Acabaran as Olimpiadas, susto, xúrovos que acababa Teresa Portela de remar en París. E ao día seguinte, cando se pasou a proba de París, escribínlle por correo, dicen, a ver se ten algún correo esta muller e tal, e vin que había unha cosa que poña Teresa Portela, non sei que, non sei canto. E escribínlle pensando que, bueno, isto é como tirar unha botella no medio do océano. Contestoume ese mesmo día, Teresa Portela. O día seguinte a facer a proba de piragüismo de K200 nas Olimpiadas de París. Me dixo que, por suposto, que en canto chegase, que tal, que xa falábamos, que xa me mandaba, que si tal, non sei que. Quero dicir, a iso me refiro co tema da generosidade da xente, non? Despois, pois eso, Maruja Mayo, un referente da pintura e de moitas outras cousas dentro das mulleres bravas que temos aquí. Elisa e Marcela, que si ides ao QR, pois aquí, claro, cando pensei en Elisa e Marcela e pensei en poñer algo máis, pensei nunhas actrices, nunha compañía de teatro maravillosa que se chama A Panadería Teatro, que supoño, se non o vistes, agora xa non o podes ver, porque esa obra xa non está en cartel, fixeron a obra de Elisa e Marcela, é unha obra preciosísima, ahora están facendo As que limpan, se non a vistes, por favor, ide a vela, porque é maravillosa tamén, e entón, bueno, porque tiña unha certa confianza con elas, o sea, atopámonos por aí, falamos e demais, eu pedinlles que si podían facer algo con Elisa e Marcela, para completar o poema que aparecía aquí, e dixeronme que sí, depois, bueno, ao final acabou sendo a última hora, como todo, prácticamente, pero aparecen na praza de María Pita, vestidas como Elisa e Marcela, ali no medio da xente camiñando, como se fora o ano 1900, e acaban dándose un bico ali no medio da praza de María Pita, quero dicir, unha cousa absolutamente estupenda e maravillosa, quero dicir, un regalo que non hai nin palabras nin cartos que se lle poda pagar. Intenteino coas tanxugueiras tamén. Intenteino coas tanxugueiras, pero estaba a cosa complicada, Estiven a piques de chegar ás tanxugueiras. De feito, dixéronme que sí, que leron o poema que lles gustou moito, pero que despois, pois non tal, porque me parecía que era un referente, buscaba tamén para xente moza, para os nenos, si lle preguntas así da música de agora, quen coñecen, e todo o mundo coñece as tanxugueiras, quero dicir, crearon realmente unha revolución. Están aí, un poema que casi un trabalinguas, pero están aí como representantes tamén de todo ese, sobre todo agora do universo feminino, da música, que é super potente, pero evidentemente as tanxugueiras son as que traspasaron fronteiras coa súa música e coas súas letras, e por eso escribín o poema para elas. Non descarto que en algún momento consiga falar con elas e que o poida mandar. Pero, claro, o lugar onde vivimos é moito máis. É festa, aparecen as festas, é gastronomía, é comida. Pois se algo nos gusta a nos aquí é comer. Entón, pois,
hai empanada e hai filloas, hai baile, e por eso o libro se chama Tacón, punta tacón, porque igual que Unha nova dimensión, a min gustame moito os títulos que acaban en aguda, Fran. Entón, cando fixen o de Tacón, punta tacón, dixen, isto podería ser o título do libro. E xoguei con outro tipo de cousas, non? Non estamos esperando un tacón e ao final é un xogo oral, un tricelio, que é o que xogamos cando éramos pequenos de monja, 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 mon, que todos facíamos cando éramos pequenos, non? E decíamos, sabíamos se decíamos monja ou jamón. Eu decía monja, non decía monxa daquela, claro, cando era pequeno. E fixen o mesmo cos tacóns, e que conten cantos tacóns hai no propio poema. E despois, como viña a punta, pois fixen un montón de puntas. A punta da lingua, a punta do nariz, a punta do pé, a punta da flecha, do iceberg, e que apunten tamén, que conten cantas puntas hai. E así se foi facendo o xogo. E se foi facendo o xogo tamén coas gaitas pandeireitas e tal para montar unha foliada. Este non o probei, queres que o probemos? Madre mía. Estamos na páxina 76. Este si funciona e gracias a vos, o sea, si non... Entón, vedes que aí pon primeiro a pandeireta. Vale, este é que o meu fillo André, ahora xa non o fai tanto, pero hai anos facía beatbox, sabes o que é beatbox, non? Facer todos os instrumentos aí, que eu decía, pero este, como é capaz de facer todo isto aquí? Ahora deixou de facelo, pasou a outra etapa e ahora xa non fai tanto beatbox, pero... E realmente... Home, evidentemente con panderetas, con gaitas e tal, podemos facer moitas cousas, pero tamén se a facemos beatbox tamén pode funcionar. Entón, primeiro a pandeireta. Entón, esta fila de aquí, ten que facer pa para pa, pa para pa, pa para pa para pa para pa, pa para pa, pa para pa, pa para pa para pa para pa. Vale? Esta segunda vai facer tan taran tan taran tan taran ta, tan taran tan taran tan taran ta, tan taran tan taran tan taran ta. Aquí, os que están nesta fila, van facer cháscaras chas, cháscaras chas, cháscaras cháscaras, cháscaras chas. A ver, como voy a ver. Cháscaras chas, cháscaras chas, cháscaras cháscaras, cháscaras chas. Y para os que quedamos aquí, Roberto, Fran y os que están de este lado, facemos tirori, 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 rororirororiro, tirori, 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 rororirorora. Vamos a ver si funciona entón a foliada beatbox esta. Entón, primeiro empeza esta fila. Cando xa estea esta fila, entón vai a segunda fila a facer el tan taran tan. Depois se mete o chascarras chas e xa cando estean todos metemos nosas gaitas. Vale? Preparados? Entón, primeiro a pandeireta. A ver, que vos guión. Primeiro a pandeireta. Pa para pa, pa para pa, pa para pa para pa para pa, pa para pa, pa para pa, pa para pa para pa para pa, pa para pa, pa para pa, pa para pa para pa para pa, pa para pa, pa para pa. Continuade. Logo tamboril. Tan taran tan, tan taran tan, tan taran tan taran, tan taran tan, tan taran tan taran tan, tan taran tan. Despois as cunchas. Cháscaras chas, cháscaras chas, cháscaras cháscaras, cháscaras chas, cháscaras chas, cháscaras chas, cháscaras cháscaras. E por fin a gaita. Tirori, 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 rori, rori, tirori, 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 rori, rora. Tirori, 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 rori, rori, tirori, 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 rori, rora. Moi ben, moitas gracias. Este está sin probar, este poema é a primeira vez que se proba. Efectivamente, como decía Fran, hai galimatías, hai moito galimatías. Hai un poema dedicado á lingua no que colabora un montón de xente, algunha xente que está aquí, non cabían todos porque senón se podería facer infinito, mesmo da miña familia, pois hai xente que participa, hai xente que non, que debería estar e non está. Pero que, bueno, eu quería tamén crear como unha especie de cadea de pasemos a bola do galego, lega colego galego, lega colego galego, lega colego galego. E de feito participa xente que está que viven, que non son galegas, que viven en Alicante, pero que teñen un respeto enorme pola lingua,
participa Mario Obrero, que non sei se o coñecedes, pero é un poeta maravilloso madrileño, que ten un cuidado e un amor e un respeto polo resto das linguas absolutamente maravilloso, e participa pois xente que son amigos, amigas, xente pois do mundo literario, da música, participa a miña prima, que é unha música estupenda, e, bueno, pois hai un montón de xente que participa aí. Aparece aí o QR. Claro, despois de toda esta viaxe, hai un momento en que o libro pregunta se xa sabedes de onde estamos a falar. E entón aparece un poema, que é este poema de Galicia, que este poema, ali na asociación que temos de Espazo Lectura, en Gondomar, un día convidaronme a participar no Comando Lé. E eu xa tiña escrito este poema, que isto o ano pasado, bueno, xa hai 2 anos, o tempo pasa rápido. E yo puse os do Comando Lé, pero sin poñer isto de aquí abaixo de número pi, 3,1415,926,535, eso non lles din ese dato. E entón dísenlles, bueno, o que consiga saber cal é, digamos, aquí o xogo que hai poético neste poema, e todos ali mirando, que non sei que, hai unha rima, non, parece que tal. Non foron capaces de caer na conta de que realmente as palabras que forman o poema son, non sabería dicir ora cantos decimais, os 30 primeiros decimais do número pi, o que sería unha esopía, un tipo de poema que xoga con iso. Entón, Galicia, te sorriso é 3,14, 3,14, e tamén un 5, vagalumes na mirada, 9,26, alalá nos soños, 5,35, e así vai sumando ata chegar aos 30 primeiros decimais do número pi. E neste poema coincidiu, por eso digo que as cosas se foron facendo casi prácticamente ata o final. Vedes que aquí hai un QR tamén. Resultou que no meu instituto, organizamos, bueno, hai un club de igualdade, e en unha das sesións, cando xa o libro estaba a piques, ou moi cerca de marchar a imprenta, organizamos unha sesión de lingua de signos, vale? E entón contactamos coa Asociación de Lingua de Signos, con Raquel, e claro, a mí nese momento, porque estes QRs, por exemplo, que aparecen aquí, o traballo este audiovisual fixo Alma, unha amiga, bueno, a filla de Fran, pero amiga, ademais de filla de Fran e de Concha, sobre todo é amiga, e eu lle propusen que si podía facer algo para darlle unha pequena unidade a todas esas cosas que eu ia recopilando, o que me mandaba Teresa Portela, ao audio que me mandou Roberto, a todas estas historias, non? E non sei que a decir, pero bueno, fiaba co tema de que xa chegado o último momento, eu nese momento, Alma díxome, vamos a subtitular todos os vídeos que haxa, porque todo ten que ir subtitulado, hai que facer todo o que poidamos o máis inclusivo posible, non? Foi o que dixo naquel momento Alma, digo, porque son desas cosas que cando non estás habituado a facer este tipo de cosas, non pensas, ou non caes, ou non crees que es esa, e digo, claro, o sea, claro. E iso coincidiu con o momento que eu contatei con Raquel e tal. Entón, nese momento dixen, pois estaría tamén ben que aparecese tamén esa outra linguaxe representada tamén no libro, que tamén forma parte do lugar onde estamos e demais, da lingua de signos. Entón, propúsenlle, foi prácticamente o mesmo que fixen con Roberto, hoxe, que foi prácticamente un atraco, foi unha cosa destas de última hora, e Raquel díxome, a ver, pero que estamos aquí e tal, bueno, vou a darlle unha volta, e depois aos poucos días me dixo, sí, bueno facer e tal. Entón, aquí aparece un poema que completa este poema que está aquí de Galicia en lingua de signos, e é que está Raquel aquí. De verdade que isto non estaba preparado, igual que non estaba preparado o de Ara, tampouco estaba preparado. Elas viñeron, e cando unha persoa ven, que se lle agradece un montón, pois, entón, mirade en que papel teño apuntado eu o poema, unha autorización
unha autorización para ir a unha sesión de baloncesto en cadeira de rodas, do alumnado de cuarto da ESO, que foron ao Anfip. Foi a mellor actividade que fixemos un ano cos de cuarto da ESO, prácticamente. Esta pasaron no bomba. E teño aquí apuntado porque, claro, como estaba aí, tal. Entón, eu vou no recitar, así como está no vídeo, eu poño a voz, vou no recitar moi lentamente e, sobre todo, intentad escoitar o que vou dicindo, pero mirade sobre todo, o sea, que presión, non? O que vai facendo Raquel, que é maravilloso, coas súas mans, vale? Entón, vai. O poema se chama Poema para ti. Es nube e risa. Es chuvia e vento. Es fala e vida. Es soño e tempo. Es sal e rima. Es bico e verso. Porque no que chamamos Galicia, o poema de futuro es ti. Total. E por sendeiros e camiños chegas ata a fin do mundo, cando xa sabemos que é Galicia. Ali onde acaba todo, e este libro tamén, e casi tamén esta sesión. Ali en Fisterra. E eu teño que decir, aproveitando esta, porque esta é unha das ilustracións que máis lle gusta a Laura. E non falei de Laura. E eu, desde o momento que coñecín o traballo de Laura, dixen, buah, teño que facer un libro para que Laura poida ilustrar o libro. Foi unha motivación a maiores. Digo, teño que ter un libro que valga a pena para que Laura ilustre o libro. E mirade, non sei se estades de acordo comigo ou non, pero mirade a ilustración da portada. Mirade o debuxo da portada. Anaír díxolle alá polo mes de setembro, porque xa sabes como funcionan estas cosas nas editoriais, de que necesitan, pois non sei, con moitísimo tempo de antelación, ter a portada. O resto da igual. O resto do libro pode ser un libro en blanco, pero a portada hai que tela, é super importante. Entón díxolle, Laura, sería necesario que foses pensando na portada do libro. Laura tiña o texto, non tiña feitas ningunha das ilustracións. E aos poucos días mandou varias, o sea, un debuxo ou varios debuxos moi parecidos todos entre eles, xogando con diferentes cousas, aparecían algunha letra máis, menos e tal. E eu creo que tanto Anaír como eu, cando vimos o debuxo, é destas cousas nas que a linguaxe visual comunica ou enlaza moi ben co que é o texto. Realmente é como se realmente se abrazasen as dúas cousas, porque de repente ela resumiu dunha maneira maravillosa, que é moi difícil, a idea do libro nesto que está aquí, que é que cando eu cando vin quedei impactado realmente, non? O universo, a Salla, tacón, punta tacón, é dicir, de que en galego estamos no mundo, que formamos parte do mundo, que formamos parte da beleza do mundo, digamos de alguna maneira. Entón, eu dixe, xa solamente por esta ilustración xa vale a pena facer o libro, quero dicir, non dame igual o resto das ilustracións que faga Laura, solamente esta ilustración xa vale, o sea, quero dicir, eu faría camisetas desta ilustración para mí, quero dicir, é absolutamente maravillosa. Despois ela confesoume que das ilustracións que máis alá da portada, que a ela gustaballe especialmente esta de Fisterra,
Evidentemente vedes que combina un montón de cousas que son acócolas con diferentes tipos de tratado da ilustración. Ten, bueno, en Xerais ahora xa ten un montón de colaboracións, pero ilustrou o Premio Merlín, Milú e o Edificio das Persoas Extraordinarias, un libro preciosísimo, se non o lestes, recoméndovolo. Tamén o de Os Carunchos, de Manuel María, o sea, e todos, cada un ten o seu espacio, non parécense, pero non se parecen, cada un fala dunha maneira diferente. E eu tiña claro que para a linguaxe poética, Laura ten unha especial sensibilidade e unha especial maneira de complementar o que poñen as palabras. No cabo da fin do mundo, Fisterra, no cabo da fin do mundo, norte e oeste xúntanse nun faro fero, e fora, un mar que fura rochas, un solpor que fere o vento, e un foro de poetas en sandalias escriben cada tarde uns cantos versos de luz e sal. Ese é o recordo que teño de Fisterra, de ir algúns veráns ali a ver o solpor, como vai moita xente, e un montón de xente que está ali, digo, estos son todos poetas, estes que están aquí. Están buscando a poesía na paisaxe, no que se encontra ali, e o vento, sabedes que normalmente ali azouta e pega ben, e parece que en certo modo tamén fere o vento, e o mar que bate con forza nas rochas, e ese faro que está ali un pouco presidindo todo iso. Pero xa sabes que na poesía sempre hai que buscar máis alá. Hai unha conexión co anterior libro de Unha nova dimensión, que decir, este é un xogo que xa fixen no libro anterior, porque non deixan de ser irmáns, en certo modo, os dous libros, e sí, hai un fío, non? Unha nova dimensión naceu dunha maneira un pouco atropellada, teño que dicilo, o sea, que decir, atropellada no sentido de que eu non tiña a idea de facer un libro. Eu eu tiña poemas porque eu escribía poemas porque era un lugar onde eu estaba feliz escribindo poemas. E tiña moitos poemas, algúns dos que aparecen en Unha dimensión, que xa os tiña escritos, algúns 7, 8 ou 10 anos antes. Pero non formaban parte de nada, estaban aí simplemente, estaban nun limbo, quer decir, nun espacio aí, e un momento que de repente vin que había algúns deses poemas que podían ter unha certa conexión, que podían ir xuntos, e a partir de aí foi cando pensei a idea de escribir o libro, e busquei unha idea que intentase un pouco fiar todos estes poemas, e completei con outros poemas. Entón, a idea do libro surdiu dunha maneira así un pouco máis tipo collage, non? E eu, agora, visto este libro, tamén percibo que ese libro ten ese, que ten, o sea, que, a ver, este libro non estaría aquí sin ese outro libro, non? E sin todo o que pasou no seu momento, que, por certo, tamén saen, os membros do xurado do Merlín tamén saen no Liga Colego Galego, que, decir, manteño relación con eles e comunicación. Pero este naceu como unha idea desde o principio que eu fun construindo, quero decir que eu sinto como que ten máis unidade, quero decir, está como, bueno, diferente, cada un ten as súas cousas. Pero sí que todos os dous teñen un bonus track, e con isto, salvo que teñades alguna pregunta, acabamos. Os dous teñen un bonus track, e neste caso, o bonus track, que é un poema que xa tiña escrito hai tempo, pero que lle viña moi ben ao pelo, con unha expresión que é moi nosa, esta de malo será, e que cada un pode decirlo como queira, non? Pero malo será. A min gústame dicilo así, ti, si prefires, podes chamarlle esperanza. Pero é moi bonito decir malo será para pensar que, bueno, pois que pode ser, que hai esa posibilidade. E agora sí, Roberto, Fran e eu marchamos, que temos que marchar. Moitas grazas. Moitísimas gracias por vir nesta tarde horripilantemente mala. Si ledes o libro, espero que o disfrutedes. E
E se non, pois tamén. Bueno, se alguén quere facer alguma pregunta, se non, Anxo seguro que asina libros encantado. Moitas grazas. Como ando para atrás.